Mira que es desastre. É que ainda non fun capaz de dicirlle nada, María. Tiñas que velo, parece outro. Sea con candeas, unha botella de viño, flores, bombóns. Se no fondo ter así de un cacho de pan. No fondo. E esperou ata de agora para ensinalo. E que pensas facer logo? Ai, eu teño claro. Xa amañei todo con Lisardo. Quen é Lisardo? O meu mozo. Fisioterapeuta e masaxista. Fisioterapeuta? Non sei como dixerlo a Paco. Adeus, Paco. Concha! Ai, Concha! Concha! Xuntóuseme nun día o mellor que foi coñecerte a ti e o peor. A miña muller marchou, deixoume. Non cheguei a coñecela. Unha pena, tiñas que vela. Ñas, tiña un pelazo. E deixoume por un masaxista. Un tipo deses que dan fregas. Pero ti és auténtico, Frankie. Eso non ten prezo. É porque sinto un baleiro aquí. Porque che falta algo. Xa che entendo, non, faltame Concha. Falta o amor. Andume toda a vida camiñando por aí, polo mundo adiante. Pero aquí, síntome como se fora a miña casa. É que é a túa casa, logo. És un bo tipo, Frankie. Non sei se cho dixen algunha vez. E se tes que ir por aí a buscar a túa muller, adiante. Eu cuidarei da túa casa como se fose miña. Ir buscala, non sei. É arriscado. Pero pode funcionar, Frankie. Que é isto? É unha carta de despedida. De despedida? Quixen facer como a Concha, que ela tamén non lle gustaban as despedidas. E penso ir por ela, cando a min se me meta algo entre os cornos. Marchas, entón. A primeira vez que viñeches, marchou ela. Esta segunda, marcho eu. E a terceira, a ver se estamos os tres xuntos, non? Lou, podes quedar na miña casa se o precisas, Xa o sei. Onde está o leite? Aí na parte de abaixo da neveira. E dúas cousas. A primeira é que tens que cuidar da horta de Carlos, mentres el non volve. A segunda? A segunda é que tens que deixar isto limpo para cando volva a Concha. Non quero que haxa problemas. Serei o limpador máis rápido do oeste. Ata logo, amigo. Vai. Vou, xa vou. O bonito que é isto. Eu lembraba o Porto Sás máis grande. Máis grande, chéjalle ben. Imos ao petróleo, veña. Agora. E haberá que saudar, non? Ai, Paquiño, que tal dirían de nós? Bo, a nosa vida non lle interesa a ninguén, Concha. Nós non somos tan importantes. Ai, non, estamos nunha aldea. Aquí nunca pasa nada e a xente non ten outra cousa que facer que botar a lingua a pasear. Non lle tomes a mal, muller. Aquí son así, pintorescos. Tes razón, meu rei. Sabe lo que che dixo? Imos tomar un cacaoñá que invito eu. Paco! Pero si son Concha e Taracido. Pero que sorpresa. Ay, que alegría vervos. Hola, nena. Fito. Oh, no, son Lisardo Montes de Escairón.
o barredor de Portodas. Xa me parecía a min que ninguén podía estragarse tanto. E vostede é máis guapa do que me imaginaba. Ai, moitas gracias. Menos confianzas, Acabades de chegar? Sí, agora mesmiño. E que? Aquí todo como sempre, non? Home, algunhas cousas cambiaron. Que va, cambiaron moitísimas cousas. Sí, mire, que vos poño o día. Por favor, señora. Ay, gracias, muy amable. Ben. Ay, por onde empezo? E logo non está en petróleo, Belinda, para que me poñan un cacaoñá. Dixo xa me encargo eu. Empezarei por aí. Laura traballa agora no bar porque Petróleo é o novo alcalde. Como foi eso? Gañoulle as eleccións a Vanessa. A ver, que eu non entendo nada. Xerardo, quen é Vanessa? Vanessa era alcaldesa en funcións. Chamome Lisardo. E logo, Celia? Está traballando na xunta. Ai, pois, equivoqueime ben, Moito cambiaron as cousas en Portosás. Ben. Entón Ramón contratou a Viriato. Pero ese non é un senvergonza. Pero despois do cáncer cambiou moito. Cárcere. E andan dun nervioso coa boda. Que boda? Vai casar con María. Pero con María? Sí, pero esa é outra historia. O que vos quero contar é o do irmanamento con New Morning. A ver, Bernardo, levas unha hora dando a lata, home, para xa. Chámome Lisardo. O que... Todo empezou cando Petróleo quiso poñer a Portozas no que mapa. tarde. Eu vou ir ao teu consello ver a María. Pero sei que vou contar agora, é moi Ata logiño. emocionante. Mais emocionante é o que temos que falar María e máis eu, Vou contigo, vale? Deixa eu quedar un anaco. Despois contasme. Ala, ata logo. O do irmanamento non era mala idea. O problema foi cando apareceron os tipos esos do Ku Klux Klan. Do que? Do Ku Klux Klan, os nazarenos fascistas eses que saen nas pelis. Hai máis nas novelas. Ai, filla, non me mires así. É que está moi cambiado. Non sei, é moi atento. É como se fose outra persoa. Pasaron tantas cousas que parece que estiven fora 1000 anos. Aínda que eu non son quen para falar, Paco e máis eu tamén as pasamos boas. Pero o importante é que estades de volta. Sí, xuntos como sempre. Paco atopoume en Vaqueira Veré. Onde? E escoitaches ben, en Vaqueira Veré. Ai, o pobre percorriu toda España. É un anaco de pan. Quéreme moito. E eu a él tamén. Adiante. Hola, María. Hola. Traíache este... Concha, que sorpresa tan grande. Alégrome moito de verte. E eu a ti. Que cambiada estás, adelgazaches moitísimo, estás moi guapa. Gracias, ti tamén estás moi ben. Botábamos menos a ti... E a Paco. Volvemos os dous. Agora ia contarlle a María as nosas aventuras. Ai... Moi ben, pois... non, eu deixo eso aí e xa marcho. No, eu agora son unha muller nova e non teño nada que ocultarlle a ninguén. Senta. Ai. Pois, Paco atopoume en Vaqueira Veré. O pobre. Nunca pensei que tomase tantas molestias por min. Toda a xeografía que non aprendiu na escola, aprendiu na buscándome. O peixe era un regalo de aniversario de Belinda. Pero a Petróleo non lle facía moita gracia.
Ai, e moito menos cando quedou medio morto na auga. Ai, do que se decata unha, Laura, ti sabes algo desto? Eu? Non. Moi ben, si. Eu vou ver unhas leiras, que teño... Eso pode esperar, Paco. Francisco! Está ben, Francisco. Petróleo non sabía como facer para reanimar o peixe. Que se darlle aire, que se masaxe cardíaca, respiración boca a boca. Mira, Abelardo... Elisardo. Ben, Elisardo. Teño que marchar, que quedei con... Carlos! Ei, Tarofi! Que alegría vervos! Vin con Concha. Oye, pues, isto hai que celebrarlo, Sí, non, Laura, pon... Non, aquí non. É que este Ricardo ten un carrete que... Estou non poñendo o tarto. Que Lizardo é como unha enciclopedia de todo o que pasa en Porposás. Sí, é maravilloso. Ata logo, sí. Ainda falta algo moi importante. Outro día, Ricardo, sí. Pero... Mira, Lizardo, sigue contando eso do peixe que me interesa. Non. É verdade que comeste o gato de Pitusa? Deu sorpresa, Lisardo, E non era o de Pitusa. Cala, Carlos, que prefiro non recordar. Sí. Oeste escribir pola caravana, Temos guardadas todas as postais que mandaches. Aí chegáramos todas. Chegaron, sí. Agora o álbum de fotos parece unha guía turística que é de España. Home, percorri medio país buscando, por terra, mar e aire. E cando eu chegaba, ela xa marchara. Eu andaba cunha foto dela para enseñarlle a xente, porque iso virou nunha película de detectives. Ata cheguei a París, aló en Riba de Santander. E como era ese París? Mellor que outro? Sí, por aí, pero detivéronme. Pensaron que fora eu o que secuestrara a Concha. E logo xa din toda a volta para Galicia, pero pola parte de Xirona. Ai, andas ben en xeografía, Home, por aí adiante aprendes un mundo. E Tarasido, de que vivías? Pois como gastara todos os aforros, tiven que buscar traballo. E aí é onde entra Vaqueira Veré. Fuches buscar traballo nunha estación de esquí? Sí, porque sentín que por aí andaba o masaxista e collín traballo limpando as fiestras do hotel. Pero ti non tes vertixe. Sí, pero era un bo método para buscar a Concha polos cuartos así como se fose de casualidade. É que non quería que ela soubese que eu a estaba buscando. Eu xa levaba unha semana vivindo no hotel. Levanteime un pouco tarde como a todos os días. E bueno, que sorpresa levei cando descorrín as cortinas e ali estaba, por fora da fiestra, colgado o raio de Tarasido. Que mal disimulaba o pobre limpando os cristais. Mira que é parvo, De repente, vino de outra maneira. Ali colgado, co medo que lle ten as alturas, xogándose o tipo por min. Ai, mira para aí, que non diría. Sí, quen diría que é tan botado para diante? Semellábase máis ao Paco do que me namorei. Ata o vin máis alto, máis guapo, moreno. Non sei, outro Paco. E ali estábamos os dous, cada un ao lado da fiestra. Eu cajado, ela ca boca aberta. Ata pensei que lle dera unha volta. E logo ela pechou a boca e abriu a fiestra e deixoume pasar. Eu fixo como que non sabía que ela estaba ali. E aí ela botou a rir. E non me saían as palabras, Eu non sei se polo frío, polo medo, pero eu non podía falar. Entón veu a min, así, calada, mirándome fixamente e díxome: Que faz tan lonxe de Portozás? É el que che dixo? E que lle dixeches ti? Pois eu dixen: os percebes están en veda. Paco, que guapo estás co parche. Pero en serio, dixoche iso? Ai, que legal se volveu Tarasido. Sí, cando lle convén. Claro, por iso foras ti a Vaqueira, para ver se me percebes, non? Buscando traballo, esa era a idea. Eu que lle ia facer? Ou o cría ou o guindaba pola fiestra. É que esas son cousas que só poden pasar nun sitio así, E como rematou todo? E falamos como se nada tivese pasado. Ben feito. Falamos máis que toda a vida que levábamos xuntos, E logo? E logo, pois, antes de que eu volvera a sair pola fiesta, claro, pois, xa estábamos xuntos. E esa mesma tarde, ela deixou o masaxista e quedou comigo.
Que romántico. Eu tiña un cuarto de hotel, pero moi pequeniño, non daba para os dous. Entón collín e metémonos nunha suite do hotel. Pasamos 2 días caralludos, Ai, como a reis. Nunca te vira tan feliz. É como se ainda estiveras ali. Sí, ai, agora pase o que pase, a Paco e a min sempre nos quedará Baqueira Veré. Foi precioso. Foi precioso. Ata que nos botaron, claro. ¿Qué hace usted aquí? Estaba arrebatando de limpiar los cristais. Venga, Albornoz, y con compañía. Es que son muchas fiestas. Fuera. De aquella estoy despedido. Naturalmente. De cobrar eso ya nada, ¿no? No. E despois desas decidimos facer as maletas e volver para Portosasa e comezar de novo. Pois alegrome moito que esteades de volta outra vez aquí, como sempre. Sí, que sexa por moitos anos. Sí, por moitos anos, sí. A de voltas que dá a vida para ir parar ao mesmo sitio, Xa estou vendo a Tarasido rodeado de netos e contándolles esta historia. Que pasa? Dixen algo malo? Non, Pitus, a ti non dixache nada malo, non, é que... É un segredo, Isto que non saia daqui, Paco non quere que se saiba. Tarasido está a piques de morrer. Como? Sinto, Concha. Deronlle de 1 a 6 meses de vida. Concha, miña nai, é certo que sentín que estabas de volta, che, amiguiño. Ai, miña nai, que delgada está. Esa roupa, lá, parece unha ocupa, che. É lá. Hola, Concha. Hola a todos. Eu xa marchaba. Ala, ata logo. Ata logo, Concha, Pitus. xa sabes para o que queiras. Gracias. Vémonos, Pitus, e que conta? Ves de paso, marchas, que? As dúas cousas. As dúas cousas. Ai, pois vas ter que botar mandos a forros, porque o marisco está en veda agora. Pois, con tanta viaxe, non temos un patacón. Terei que buscar un traballo. Pero que non sabes, agora son o alcaloide, eu de Portosasa. Sí. Marilín, que estamos corrompidos de todo. Aquí, búscalle aquí a Concha rapidamente xa un traballo que non haxa nada que facer. É moi ben de aquí, Ti sabes mellor que a ninguén que traballo agora mesmo non o hai. Hai para especialidades, pero... Eu, especialidades, non sei, pero fixen uns cursiños de corte e confesión cando estiven por aí fora, Oh, ti aínda non tes vestido de noiva. Podía cho facer Concha. Home, eu non sei, María, eu non quero meterte nun compromiso. Ti se tes outra idea, non Que sei. va, muller, que va. Seguro que o chollo é para ti, Bueno, eu... E tes algo de práctica? Ai, sí, algo practiquei, cosín, algo cosín, sí. Sí. Pois nada, se estás práctica neso, supoño que sí. Claro que o podrás facer. Ai, que contento se vai poñer Paco cando saiba. Xa teño traballo. Veña. Gracias, Gracias a todos, E a ti, sobre todo, María, Moitas gracias, E así ela. Ala, deica logo, Vémonos, Concha, alégrome un mundo. Penso que eu tamén vou liscar, Sí, mellor era, A melodía que estaba a soar é interrompida pola chegada dunha importante nova que de seguro a axitar máis os nosos corazóns que a propia música. Concha e Tarasido. Sí,
Escuitaron ben. Os nosos Concha e Tarasido de sempre volven a Porto Sás despois do seu periplo polo mundo adiante. Xa vos botábamos de menos, compañeiros. Desde aquí, a nosa benvida, fillos pródigos de Porto Sás. Moitas cousas pasaron na vila na vosa ausencia. Un furacán revolviu todo, pero ao final as cousas volveron ao seu rejo. Como a vos, o ciclo complétase. De corazón, benvidos a Porto Sás. Pois xa sabedes que Concha nunca foi santo da miña devoción. E menos despois do que lle fixo Tarasido. Pero ti que saberás, a saber como trataba él, que non somos moi boas para botar pedras sobre o noso tellado. Mira, Loli, Concha non era moi amiga miña, pero está moi cambiada. E os que pasaron. Hola, Concha. Hola. Hola, Concha. Hola, Loli. Oh, que bo aspecto tes. Gracias. Moi ben. Gracias. Ti tamén. É certo. Hola, Belinda. Hola. E que boa figura, como faz? Nada especial, un pouco de gimnasia e comer de todo, pero a modo. Belinda, Rosa, Sabela máis eu imos todas as mañáns correr un pouquiño. Así que, se te queres apuntar... Non estaría mal. E Tarasido volveu contigo, non? Sí, sí. Que bo rapaz. Tan bo que ás veces parece parvo. Ai, parvo serás ti, Loli. Tarasido non é parvo. Filla, só me interesaba por él. Está estupendamente, Tarasido está estupendamente. Un santo. Quedan poucos como él. Anda, cóbrame esta revista. Ai, pasa, pasa. Gracias. 5 euros, Concha. Ai, mira. Unha revista de noivas. Que vai ser unha sorpresa. Vas casar de segundas nupcias. Ai, que idea tan romántica. Non dixades parvadas. María encargoume que lle fixese uns traballiños no traxe de noiva. Pediu chuela? Sí, agora mesmiño. Pero non o ias facer ti, Pitusa. Non concretamos nada aínda. Ai, eu non sabía nada, Pitusa. Se queres falo con ela e... Non, fai no ti, se cho encargou. Xa tiña algunhas ideas para o traxe, pero non pasa nada, tanto ten. Seguro. Se necesitas algo, xa sabes, eh? Moitas gracias, Pitusa, és un seo. Ala, dei calojiño. Ata logo. Como che cambiou a cousa? Só che falta que a leves para a casa. Anda, cala. Se souberas. Se non o sabes é porque non queres. Vaya xeito que tes con coitelo, Menos mal que se che deu por estafar e non por outra cousa. Ois, se estás enfadado comigo, avisa, Non sei para que me invitaches a xantar. Non, Ramón, non estou enfadado contigo, aínda que razóns non me faltan, Dilo polo de traxe de noiva, non? Ti non sabes a que me montou María pola tua culpa. Eu fixero por axudar, dixen o primeiro que me veu á cabeza. Sí, pois a próxima vez pénsalo 2 veces. É fácil decir que non, Non, Ramón, non é tan fácil dicir que non. Tarasido vai morrer. Os médicos non dan patacón por ele. Pero que dis, hai que atoleaches? Non, contoullo Concha a María. Pero non se lle pode contar a ninguén, é un segredo, Pobre home. Cornudo, sen cartos e agora moribundo. Non sei que máis lle ten que pasar a ese infeliz. Nada, Ramón, despois de morto, nada. Mira aquí. Por eso non puido María rexeitar a oferta de Concha. Xa. E non lle fixo ninguna gracia a idea, Xa sei que metín a pata, pero... Que é o que ten Tarasido? Non sei, unha cousa rara, ixomatose ou algo así. Onde oín eu antes ese nome? Non hai como a casa dun, Non é un paso. É máis ben feiña, pero... É pequena e fea, pero é nosa. Onde está o trato? Debeu no meterlo no pendello. É que o deixei encargado da casa. E as ferramentas da horta? E a motosserra? Parece que ainda estará na casa. Eu sei. Lou! Ten que estar, que está a porta aberta. Lou, vai, Lou! Non oio nada. Non se oi nin as galiñas. Tarasido! Que ainda me falta algo por contarte. Tengo o petardo ese, vamos! Faltame máis importante. Que limpo está todo, non? Onde vai a tele? Debeu na levar Lou para arriba para vela desde a cama.
É a radio. É o frigorífico. E tampouco está o mexedor que che regalei. E a gallarda non está. E as pitas tampouco. Mira. Que pasa, Ricardo? Lisardo, Paco... Francisco! Esquecéusemos de dicirvos o máis importante. Non é o momento. Sí que é o momento. Non vedes que Lu vendeu as vosas cousas e marchou? Que pasa? Unha carta. Ah, seguro que é de Lu. Ábrea. Abre. Querido Frankie, imagino a túa cara de sorpresa neste momento. Sinto moito ter vendidas as vosas cousas, pero cando a inspiración chama á porta, os bens materiais son secundarios. Non xa, os bens materiais dos demais. Ai, non podo seguir, a nubla se me vista. Tamén teño unha boa noticia. Estou rematando a novela que vai cambiar completamente a miña vida. Atrás quedou o oeste. Estou en algo que é máis grande que a todo que soñara xamais. Máis grande que a ti e que a min. Xuro que te recompensarei. Adeus, Lu. Ferramentas da horta. Aquí deberías especificar máis. Tractor de 120 cabalos. E co depósito cromado. O qué? Pero si tiñas un todo bello e pequerrecho. Pequerrecho pero matón, Mira, non te lembras da matrícula, porque iso sí que é importante en caso de roubo. Matrícula? Tiña matrícula. Non lembro. Lembro eu. Escríbeme aquí, se fala o favor. Toma, Concha. A ver. Jaliñas, 190. Que? Francisco. Paco. Se cadra escapouse un ser demais. A ver, cadea musical, televisión de 32 polgadas, vídeo estéreo... Como aquel que había no hotel, lembra? Mira, pola vía das payasadas non hai maneira de investigar, Paco? Francisco. Isto segue. Nin que entraran a roubar nuns grandes almaséns. Debeche dar moitos persebres fora de tempada a este. Sí. Desde logo ven un poñer unha denuncia e trátano como un acusado. Eu non sei como lo pudo facerme isto. Éramos amigos. Esas cousas pasan. E todo Porto xa sabía que era un cantamañáns. A cubertería de plata. Francisco. Pero que cubertería si roubaba as culleiriñas do café no petróleo? Para non gastalas de prata. E vostede como sabe eso? Mira, cando atopemos a Lou Ferrados aclararemos todo isto. Agora non é o momento de poñernos a facer listas de boda, Espera aquí, Quieto, ca boquiña calada. Pitusa. Tranquila. Todos sabemos como é todo. Non é iso. É que, como Lu nos levou todo, non teño con que facer o traxe de boda de María. E quería saber se entre as dúas, como ti tes máquina... Non hai problema. Ven cando... Ai, gracias. E pola denuncia non te preocupes. Xa virei eu e refacemos a lista, que este ten moita imaginación. O leite é desnatado e as galletas son integrais. Moitas gracias, Pitusa. Ui, que é isto? Ui, perdoa, que despiste. Non é nada, muller, non te preocupes. Como non me vou preocupar? É que son moi despistada É que? É que non me tes que tratar como se fose de cristal, Pitusiña. O de Tarasido é unha desgracia, pero non é culpa túa. Xa o sei. O que pasa é que sei moi ben o que é que perder o teu home. E máis cando o teu home é un desastriño que anda todo o día saltando como un tolo polas rochas, coa raspeta na man. Imos tomar o té antes de que arrefíe, sí? Sí. Diz que lle quedan 2 meses como moito. Eu xa notei un pouco rara a Concha no Claudio. Ai, pobre Tarasido, agora que estaba tan feliz. Pero que enfermidade ten? Non sei, unha desas merdas modernas que hai agora. Sei que acaba en ose, e que é terrible.
E non haberá algún centro especializado para mandalo ali? Veu para morrer en paz na súa terra. Non me podo creer, Que esta vida é unha merda. Petróleo, pon unha tapa de tortilla. Juan. Que pasa? Nada. ¿Cómo estás? Teño un algo de tose. Oe, veráis, chamoume fillo de pródigo. Iso é bo ou é un insulto? Non, iso é unha historia que ven da Biblia. É sobre un fillo que volve a casa do seu pai despois de moitos anos de andar polo estranxeiro. Non podo. Que tes? Teño alergia ao pole. Sí. Oe, pero isto é unha ración. Non, quedou de onte, ao mitad algo franco, teste que veñer como é debido. Che, un home de acción. Con isto xa vou comido. Oe, non saberedes de quen teña unha televisión, aínda que sexa pequeniña, para prestar. Faltaría máis, Cisco, ainda por riba roubanlle, che. Mira, logo baixo, xa temos unha pequena no cuarto que case non la vemos, Eu teño unha radio grande. Ata ten prasedés. A min que me importa. Ten cuidado que che van roubar, Pero, home, se é para ti, regalo, cha. Ai, sí, moitas gracias, Ramón. Oxe, eu podo che deixar a ferramenta para a horta, Sí. Ai, Cisco, o aquel da motosserra que amañámola e xa non gripa, se queres levar, pois. Moitas gracias, Nada. A ver, Belinda, veña. Cóbrame aquí o de Francisco. No. Veña, Pago eu, Pago eu que va a pasarte. Apúntame a min, que idos vos liar. Non, Veña, tanto tempo. Vaya, o seu día das picadas. Vai nos quedar ben bonito, Vaiche quedar, Concha. Sen a túa axuda non tería feito nada. Mais te axudan a máquina e os alfinetes que a min. Onde aprendeches a coser? Cando estiven de viaxe xa sabe a historia, non? Sí. Pois, como non tiña que mariscar, nin andar na horta, nin andar cos jaliñas, nin nada, aburríame moitísimo na casa. E empezaches a coser? Algo xa cosía, pero empecé a facer cursiños, un aquí, outro acolá, e funlle collendo as mañas, ata que me veu buscar Paco. Chego, e María encárgame este traxe. A verdade é que, dentro do malo, tiven moita sorte. Sí. ¡Alto, a Garda Civil! Eu estaba vendo. Terá sido meu homiño, quer dicir. Que estabas vendo, meu home? Estaba cazando patos. Patos. Sí, danse moi ben nesta época. Sí. E casalos coa ferrada. Sí, eu díxolle, pato ben, e cando veñen, yaca. Son moi confiados. Non son nada precavidos, non. Non teñen malicia, non. É logo iso que levas aí. O que? Parece, percebes? Non, son miñocas para darlle aos patos que gustanlle ao mundo. Xa me parecía porque están en veda. Sí. Pois nada, que eu si corrontaba. Va, moi ben. Ala, pola sombra. Pobre niño, 6 meses de vida, carai. Hai que ir indo presunto o señor. Cajo. É o noivo que non pode ver a noiva co traxe, non ao revés. Quero ver cal é a primeira impresión. Faltache moito? Só un pouco. Sabes que terá sido veu pedirme traballo? E que? Atopaches algo? Quería un traballo de relacións públicas. Será a última fase da enfermidade. Xa está, abre os ollos. María. Concha, non vas creer o que me pasou nas pedras. Dios, pareces unha princesa dos contos, Estás guapísima. Gústache. É precioso. Pareseche que lle gustará a María. Claro. A ver, dá unha volta.
Oi, podíamos casar outra vez antes de que yo devolveras. Ai, Paco, tes cada cousa. Elo non che gustaría. Lembras? E non vou lembrar. Ainda que aquel día eu estaba un pouco borracho, Que che pasa? Doiche algo? Vou á farmacia. Non, Paco, non. O que está morrendo es ti. Es moi valente. Ei, Francisco. Rosa, está aquí Francisco. Ei. Ei, Francisco, Hola. dame un par de bicos, oh. Hola. Que, queres un café? Non tedes algo máis forte, coñao? Whisky deste dai do... Francisco, senta. Mira, eu non sei moito destas cousas, pero se estás tomando medicinas, pois o mellor o alcohol non é moi bo. O alcohol cura as feridas, Trae pa aquí. Veño. Non, enténdote ben, tes razón. Estás no teu dereito, sí. Veña. Te tamén cuidada, Sí, sí. Co nitrato que temos de primeira. Mira, hasta lle medrou o pelo aos pantallos. Quería contarvos unha cousa que... Vaya, que non podo seguir con isto dentro porque... Veña, non te tortures, oh. Nós estamos contigo. Xa, é que... Vaya, que... Mira, Taracido, Portozas é unha aldea. É unha vila, é ben bonita. Sí, claro, sí, pero quero dicir que é pequena. Aquí A as xente cousas... fala moito. Claro que fala, porque a xente é alegre, é pintoresca, Esos son claro. os poucos. Ademais, aquí non hai segredo que dure moito. E nos xa sabemos lo que che pasa. O que tes, vai, queremos que saibas que ainda que vayas a estar pouco tempo aquí entre nós, que... Eu xa sei que sabedes lo que teño, sabeo todo o mundo. Por iso me tratades como a un conselleiro. Home, eso é o que temos que facer. Xa, pero é que teño que contarvos dúas cousas. Unha mala e unha boa. Sí. A mala é que son un mentireiro. E a boa é que non teño enfermidade. Que? Que non teño ningunha enfermidade, que non vou morrer, vaya. Mareas vivas de Portozas. Idiota, que es un idiota. ¿Sabes cómo pasamos estes días preocupados por ti? ¿Sabes cómo sufriu Carlos? Que vas a ver, ti? Que vas a ver? Por iso vin que non podía mentir máis. Pero para que esa mentira, Paco? Para sacar unhas tapas de balde, un televisor, para furtivear pola Que cara. non tes corazón, non tes corazón. Sí que teño. É moi namorado de Concha, ademais, pero só iso, non teño máis nada. Collín medo de que me rexeitara. Pero mentir non foi a solución, home. Si nin foi adrede, ó. Concha, eu morría por verche. Como? Que vas morrer? Sí, por eso vin buscar. Ai, por eso viñeches buscarme, para despedirte. Ai, meu rei, eu deixándoche só. Ata agora non sabía realmente a quen quería. Pero agora teño ben claro. Pa, meu amor. É todo por un malentendido. É que dixo que me quería, que xa era demasiado tarde para recuar. Eu deixeime levar. Eu non quería que o pensarades mal, ó. Fíxeno por eso, porque non quería perder a Concha. Miña nai, como subiu a vida con isto dos euros. María está nerviosísima, non hai que nature. Sonche cousas da boda, non terá ela experiencia en bodas, mima. Vai pro carallo, Ramón. Non é eso, é por Concha. Ela o que lle pasa é que ten medo de que cando vai a probar o traxe que lle está facendo non lle sirva para nada e sexa un desastre. Que problema ten ela? Que merque outro? Non lle faría ese desprezo, María. Concha, vamos. Dalle pena esa xente entre o de Taracido e o do roubo e todo eso.
Pero a eses podeselles axudar de outra maneira sen arruinar a boda. Pero non, home, non é unha cuestión só de cartos. Antes de facerlle mal ningunha Concha, María é quen dir a boda cun traxe de luz. Non é mala idea. Sabes, o oureiro, os cornos, hecho que hai, compañeiro. Metegueiros, cornos, anda. Mira, aí estamos comiños. Pois veña, paja e vamos. Que hai que fincarlle o dente á tortilla do petróleo antes de que se acabe. Xa. Ti estás sacando moito bandullo, Ramón. Pero que dis, home? O que pasa é que son de peito baixo. Comprendo todo o que pasou, pero tes que dicir a verdade. Cando a vin ali con aquel vestido de noiva tan bonito, eu sentime como unha merda, Xa, terá sido, pero mentir non é o xeito de enamorar a ninguén. Xa, pero é o único que teño, darlle pena. Non é certo, home. Ai, non, é que teño eu para competir, a ver. Pois tes ese parche que non che queda nada mal. O parche está para tapar o ollo, que non é nada bonito. Non, que tampouco é pa tanto, Mira, o masaxista é alto, guapo, faina rir, Ainda que a mí non me fixo gracia ninguna, Estaba ali a cara a min como unha fera, como se el fose o home de Concha. E claro, eu arrebateime, collín e fíxeme o morto, así, o morto non, como o enfermo, non sabes? Así que me deron un ataque para... Porque senón soupaba mal diante dela. Ten valor, dille a verdade. Anda. Si esa me manda o carallo, que? E canto tempo pensas que vai durar esa mentira? A ver. 6 meses é mellor que nada, sabes? Que... Logo xa se verá. Non morres ti vai che matar ela. Pero dicídeme, algo que teña eu de bonito, a ver. Home, ti tes algo como... Como... Es máis ben como... Estás vivo. Estás vivo e non vas morrer. Iso vai lle gustar, xa verás. Si, vai encantar que lle estuvera mentindo todas estas semanas. Mira, eu vou, collo e dígollo. Así se fala. Si. Que sexa o que teña que ser, veña. Levo isto e despois traio o casco, vale? Adiante. Hola, María. Veño un mal momento. Non, estou aquí vendo a lista de invitados ao banquete, entre os que, por suposto, estás ti. Gracias, María. Pasou algo mal? Non, é que... Non dou feito co teu traxe, María. Vai ser mellor que lle encargues a outra persoa. É porque se Pitusa me dixo que o estabas facendo moi ben. Non é un traxe axeitado para ti. Sí que é. A parte, eu agora decidín que o ias facer ti e valo facer ti. Ainda estás a tempo de encargarlo a outra persoa. Pero é que non quero. Os cartos que me deches pro material xa chos devolverei. Concha, que ven ese cambio. A cerimonia vai ser preciosa e ti vas estar guapísima. Agradézoche que me deras esta oportunidade. Concha. Agradézoche a intención. Sinto terche fallado, María. Concha, cando facemos cousas malas, se as facemos por amor, non son tan malas, non? Así non vale, non? Ai, xa sei. Concha, atoparon un remedio para... Non, isto é máis mentiras, non? A ver, Concha, ti tes que entender que se cando isto... Ai, hola, Concha. Teño que dicirche unha cousa moi importante. Imos ter que sair fora para buscar traballo. María non quere o traxe. Que dices? É unha obra de arte. Tomo traballo por pena. Nunca pensou que o poidese facer ben. Esa muller é parva. Non fales así dela, que é unha amiga. Pero... Concha, é un crimen. Tira o lixo. Tira o lixo. Non quero saber nada dele. Pero como vou tirar, muller? Vai, o que che dixo. Paco, que é o que me querías dicir? Nada, é que xa non me acordo. Non puiden. É que onte non era o momento de darlle unha mala noticia. Mais dunha ao día pode ser contraproducente. Mira, canto máis tempo deixes pasar, peor. Vaime deixar igual, ó.
Hoxe teñolle preparado unha boa nova e non lla quero estragar. Teño cartos para ela. Unha chea de cartos. E non irías aos percebes, é que tan en veda. A ti por que me tomas? Vendín o traxe de Concha nunha tenda fina de Carballo e gustoulles un mundo. Para que aprenda María. Diga. Ay, hola, Pitusa. Sí, agora cho paso. Tarasido para ti. Pitusa, que tengo unha boa noticia. Sí, son eu. Ai, sí, detiveron a Lou Ferrados. Ai. En Pontevedra. Ajá. Por vender o meu tractor. Menos mal que Concha lembraba a matrícula. Vale, sí, pro xulgado, vale, vou agora. Colgo eu, sí. ¿Ves cómo as cousas se van arranxando? Sí, supoño que sí. Estás acusado do roubo e venda destas propiedades da casa do señor Francisco Taracido. Tarasido. É certo? En canto negue, dalle brasas. É certo. E tamén collín unhas mudas tipo cortas que non figuran na lista. E cal é o motivo desto, non das mudas? Quería rematar a miña novela O derradeiro taxis. O derradeiro taxis. Deixei o Westras. Home, merda. Estabas pegándote a gran vida a conta dun pobre home que che deu a súa amizade. Así que nada de miradiñas cómplices. Carlos, por favor, non interrompas, ó. O da novela é certo. E se da gran vida o decides polas circunstancias nas que fun capturado, só teño que dicir que estaba en proceso de documentación. É logo que ten que ver un taxi con unha praza de touros, dijo eu. Manolo, aquí as preguntas fago a seu. Perdón, señorita, señoría. Que ten que ver? En que fun ata a praza de touros? En taxis? Ai, mi madriña, isto é demencial. Xa. E a noveliña esa seguro que vai sobre un cara lavada que non ten nin vergonza, nin decencia, nin nada. Carlos! A próxima vas fora, Carlos leva certa razón. A novela vai dun tipo que ten moito que ver comigo mesmo. Un home que vive por riba das súas posibilidades. Nun mundo de aparencias e fantasías. Para non enfrentarse ao que verdadeiramente é. Unha mentira. Por iso implica os que ten ao seu arredor. Porque é un cobarde. Mira, o tractor xa o recuperamos. Onde está o resto? O resto vendiño un asturiano, non sei como se chama. Pero o seu avó era picador. Xa, alá na mina, non? Taracido, con esta confesión hai materia de abondo para seguir co proceso. Estás disposto a continuar? Lindiña, non comprei unha concha no mercadillo, pero dixeche unha cousa prácticamente de balde, che. Hola, Concha. Canto tempo se vir por o bar, non? É que non tiven tempo, muller. Díchelo meu home, tiña que estar aquí. Está no xulgado. E agora que fixo? Non fixo nada, é que detiveron a luz. Detiveron a luz? Non cho comentei. Detivéronolo. A ver se recuperarades algo do que vos aquelou, non? A ver, porque últimamente só nos choven paus. Pois mellor eso non é. Tarasido tens unha sorpresa. Arrió. Unha sorpresa? Será o das análisis. Ai, se fose o que creo. Ti tate tranquiliña, Concha. Tate tranquiliña porque, eu que sei, enfermidades un lotazo de máis graves teñen curado dun día para outro, é lá, porque, mira, eu co tichi, millorei eu de todo. E sei eu dun polaco, non me acordo o nome dele, que o tipo tiña o práctico a bordo. Tiña o práctico a bordo, é? Paco, díxome que ninguén sobrevive a misomatose. Como, a mitsomatose? Sí. Ningún coello, querías dicir. Que di dos coellos, Belinda? De verdade, confundiche enfermidade. Mitsomatose, diceches? Sí, é o que quería dicir. Pero eso só teñen os coellos. A modo, Lindiña. Miña tía Graciela tiña un criadeiro. En un ano casi perderon a todos por esa enfermidade. Estás segura? Segurísima. Eso non se pode transmitir ás persoas. É imposible. Taracido, estamos agardando. Non podo. Estás no teu dereito de mandarme ao caldeiro, Sí, así terías máis experiencias para esa novela. Carlos. Sei que és un cabronazo, pero non podo facer. Pensou ben, home. Estás no teu dereito, Paco. Non che quero volver ver esa cara nunca máis. Esa novela que vas a escribir é moi aburrida, é unha merda. Non debiches deixalo Westerlo. Gracias, Frank. Compensareiche, amigo. Sí, ó.
Agora como yo conto a Concha. És demasiado bo, Tarasido. Eu non o deixaría ir así de rosiñas. Ves? Pois sí que tiñas algo de especial, Paco. Acaba de dicilo Pitusa. O qué? Es bo. Es un trapalleiro, pero un bo home. Sí, son bo. Hostia, Lindiña, pero... Como non se me di que entran zombies no bar, Lindiña? Como non se me di que entran zombies no bar? Mira unha cosa que coña. Ves de morto ou ves de vivo? É que a mixomatose non respecta a nada, especialmente se es un coello. Concha, eu ia che dicir, pero non me dou tempo. Eu son un bo home, Concha. Ai, hoxe é un día maravilloso. A mellor noticia que recibín na miña vida. Ai, sí. Paquiño, meu rei. Paquiño, meu rei, que notición. Eu non quería asustarvos, Pero mira, ai, que non che comentei que non levamos susto ningún, que non hai nada que perdoar, sabes por qué? Por qué? Porque o vas pagar, Tarasido. Eu quería mallar en ti ata de rengarte. Pero eles, como son tan bons, convencéronme. E xa te mallan eles, así eu non me manco. Ai, que amables. Nada, home, nada. Nós somos así, que mira que nós estamos pensando unha cousa que ti... Ti, claro, con toda esa roña que tes no corpo, ti vai a ti flotas, non? A merda flota, ti flotas. Porque estamos nunha aquel, home. Ou ben empezar a fumeirarse contigo, ou ben que vai a somar ti como ves. Omar. Definitivamente. Perdón, Concha, agora cho traemos lavadiño. Se violencia, Pero tampouco vos pasedes moito con el, Non, Concha, non. Que pase? Quérenme chimpar ao mar. Chama o helicóptero. Marilín, fai a favor, chama o helicóptero, che. Que pasmas ti? Vou ver se flota. Ai, mira ti. Están celebrando que non vai morrer, quero moito. Mentiu, non ten nada. Pero se eu sei, se é un trapalleiro que leve un disgusto... Pero aquí trae unha cousa. A ti van a tirar con el, saberás. E a min por qué? Mira para aquí. O teu traxe, onde o atopaches? Nunha tenda de Carballo. Esa era a sorpresa da que che falaba, a parte das outras, claro. Tarasido vendiuno e como lle deron moitos cartos, pois quería che dar unha alegría. Sabes que pasa? Que dixéronme os da tenda de Carballo que un tal de Portosás, un tipo así raro, cun ollo tapado, que lle vendera. E non hai moitos veciños que teñan ollo tapado. Eu só quería que levaras a tua boda un vestido que che gustara de verdade. Gracias polo detalle, pero xa atoparás un que che guste máis. A min gústame este, porque é o máis bonito de todos, Concha. De verdade? Vale. Ai, que boa amiga és, María. Que boa amiga. Follei fría. Justo, Follei de pero que de justo. Que alegría, compañeiro. Chócase sin come, chócase sin. Vai a merda. Meu niño, como te puxé. Ai, cala, que case afogo. Lástima. Vou morrer de pulmonía. Vas morrer. É arriscado, pero pode funcionar.